importante. Y visitar ademais cunha campaña que, como ben decía José María, levamos poñendo en marcha en colaboración coa Xunta, a Federación Galega de Comercio, no ano 2009. Levamos xa 9 anos camiñando por máis de 60 vilas, unha delas a Llarín, esta é a segunda vez que volvemos aquí. E a misión é sempre a mesma: lembrar aos veciños a importancia de mercado local, a importancia